Hoxe en Xeografía co Prof. Iñaki, a cliserie dos Pirineos, parte 1, características xerais. A cliserie dos Pirineos. A cliserie dos Pirineos é fundamental, hai que fixarse primeiro nas particularidades da vexetación pirenaica. Primeiro temos bosque, ata onde a temperatura, estes bosques pirenaicos maravillosos, preciosos, pero é ata onde a temperatura media anual é superior a 10 graus. A partir de eso, as árbores non medran. Ten que facer polo menos 10 graus de temperatura media para que as árbores medren. A partir de esa altura, onde se produce ese corte de temperatura, as árbores non medran. Seguimos subindo, o que se produce é as matogueiras. O frío xa non permite que se forman que se crezan árbores, pero si arbustos, como por exemplo unhas xestas, uns toxos, a maquia que chamamos, en determinadas zonas onde o solo en vez de silicio sexa calcario, é máis habitual a garriga. Ben, si seguimos subindo, sigue baixando a temperatura, o que vamos a topar é pastos, prados, pastos, herba, que son zonas que moitas veces están cubertas pola neve moitos meses, entón non dá lugar a que se dé unha formación enorme de plantas, vale? Entonces a herba sí que tal. E xa máis arriba, máis arriba, máis arriba, o que nos vamos a topar son plantas rupícolas, plantas que adaptadas a vivir nas rochas, nas gretas, nas fisuras, os liques, os mofos, pequenas herbáceas que se meten polas ranuras, vale? Algo así, ou un ombligo de Venus, un musguiño, que se van metendo nas ranuras da rocha. Eso sería xa o último, ou rocha xa sin nada. Onde estemos as cliseries pirenaicas? Están dentro, esta vexetación é a vexetación propia da rexión eurosiberiana, vale, que vedes aquí marcada en verde. Ocupa casi toda Europa, pero no que en España, a península ibérica, sería esa zona.